Queríamos o disco de platino. Nos deron o disco da radial. Compañeiro do naval. Compañeiros do sector naval, defendemos a Funda Sul, chaval. Compañeiros do sector naval, defendemos a Funda Sul, chaval. Compañeiros do sector naval, defendemos a Funda Sul, chaval. Compañeiros do sector naval, defendemos a Funda Sul, chaval. Son as 6 da mañán, toco o despertador. Chao cariño, levantas un traballador. Salgo da casa, ainda é de noite. Chega Metal Gear, me recolle donde onde. Checar e fichar, neno vaite cambiar. O encargado, así como sempre a controlar. Non quixen estudiar e agora se quero algo teño que loitar. Poñerme a traballar, chego barco. Hai tanta xente como nun concierto hardcore. Dalle duro, sin dolor, a martillo ril, azul e o color. Con frío, con calor, a caldereiro soldador sudando. Cantos litros de sudor, teño sede, hai que sofoque. Chego a máquina do café, invítame un colega de boa fe. A merda non é nada máis. O demais é falar por falar. Que pasou? Unha desgracia a lamentar. Que pasou? Un accidente laboral. Que pasou? Falta de seguridad. Que pasou? O terrorismo patronal. Unha vez máis está reunido aquí o sector, desgraciadamente, para denunciar a morte de outro traballador, un máis na longa lista de traballadores mortos no sector. Isto é unha consecuencia das condicións de traballo que temos neste momento. Precisamente neste momento, donde máis de 4.000 compañeros están na calle e donde se sufren máis as presións por parte dos empresarios hacia aceptar calquer condición de traballo. Unhas condicións de masificación en certas construccións dos astereiros, pero sobre todo donde temos que denunciar tamén unhas condicións nos traballos que se están facendo nos muelles de reparación, donde non existen ningún tipo de control de seguridade e donde a administración, neste caso da administración de traballo, ten que facer multas máis inspeccións porque non se están controlando os traballos. O que fomos conseguindo nestes anos para cá de vixiancia sobre o tema dos accidentes se foi perdendo. Agachamos a cabeza como en outras moitas cousas, pero é que ao mesmo tempo agachamos a cabeza na prevención, agachamos a cabeza cando as empresas nos apretan, porque a maioría dos delegados son eventuales, non teñen forza para plantarlle cara a empresa, os traballadores menos, e logo os comités de empresa dos asteleiros non están dando a talla. Eso tamén quero decir. Salimos hoxe porque non podía ser menos, non iba a ser unha excepción, non podíamos ter dúbidas se un traballador estaba a unha hora que era folga traballando ou non, pero vos vou decir, eu fui escoitando e como as cousas hai que decilas, non é normal que un traballador que entra ás 11 da mañá ás 2:30 da mañá este traballando. Non é normal iso. Como é posible que leve 12 horas traballando? É posible que pase isto neste sector aquí? É posible. Ahora me apuntan aquí que ás 5 da mañá. Ás 5 da mañá. Entrou ás 11 da mañá e ás 5 da mañá do día seguinte seguía traballando. Pero por favor, isto é un verdadeiro escándalo. Non pode ser este accidente se non foi por unhas causas ou por unha acumulación de causas. O que pasa é que é unha puñetera vergonza. E isto hai que decirlo. E logo, salimos, sabedes por qué? Salimos á rúa e nos teñen que ver a xente. Porque este sector sempre foi o corazón desta ciudad. E os corazóns laten. E aquí na ciudad se ten que sentir este latido.